este home aquí que fai co sapo. Mira, mira. Camiño do callejón do contrabando, sería traducido ao español, unha cousa así, camiño do callejón do contrabando. Río Barxas, Río Barxas aí, aquelo de ali España, verdad? Puesto fronterizo, o que había quedaba para lá, apartado, quedaba na vía principal. Carajo, por aquí, o que antiguamente serían viñedos, tras contrabando para Portugal, lancha, este home, imagino, o sitio no que estaban representando ese contrabando que se facía en España. E ata non fai moito, os maiores ainda nos acordamos de ir a Portugal a coller determinadas cousas, que eran moito máis baratas. Bueno, agora tamén. Agora vas ao Pingo Doce e o bacalao é moito máis barato que España. Fijarse. Ademais, Melgaço, ceviche. Aquí comeza Portugal. Aquí empeza Portugal. O resto era terras da Galaecia. O a xente nos vamos ben, tampouco. Somos, hai quen di que somos primos hermanos, Portugal e España, non? Hasta hai rutas de senderismo en común. Vale. Isto empezaba coa estatua, pero eu xa vou máis alá. Por certo, gracias amigos por compartir os vídeos que estamos poñendo, porque compensa cando un fai algo, verdad, que o vexa xente. A compartilo multiplícase máis. É o último que fixemos alá de Carballeda de Avia, do Sartego, o San Benito, e máis o que fixemos de outro sitio, que había outro San Benito. Tuveron moitísimas reproduccións. E, hombre, a un lle gusta o que fai, se vexa, pero ademais, se compartimos e divulgamos, pois tamén se conoce o noso, que tamén é importante. E can que non é o mellor tal, pois tamén é a cultura do país. Tá logo, vamos lá.